Bueno, muy buen día a todas y a todos. Estamos aquí después de la presentación de Abellas Hainas para presentar también una actividad baseada en la cultura, ¿no? Pero como sabedes que o Departamento de Memoria Histórica empregamos moito a cultura para a transmisión da memoria, buscando eses novos formatos que podan achegar estes feitos a novo público, non? Máis alá do público académico, directamente relacionado cas asociacións memorialistas. Hoxe presentamos a seguinte andaina daquel proxecto que estreamos a finais do 2021, que foi o documental de Acorda. Desta volta, mudamos un pouco o nome, imos a chamarlle Acordamos, e nesta segunda parte, se na primeira quixemos centrarnos en lugares de memoria, nesta segunda parte queremos enfocarnos máis na loita que tiveron persoas en esa época. Gramamos en lugares que simbolizan o intento que aquela xeración fixo por construir a principios do século XX unha sociedade máis xusta e solidaria. Así, en Acordamos, recorremos lugares da provincia con gran protagonismo para o agrarismo, o sindicalismo ou o ensino republicano. Igual que no caso da Acorda, os dámolos a coñecer a través de pezas musicais grabadas nestes lugares tamén de memoria. Buscando, como dicía ao principio da miña intervención, eses novos formatos. Ademais, nesta segunda entrega, quixemos darlle moito protagonismo á transmisión interxeracional da memoria. Un punto moi importante sempre para o traballo e para o desenvolvemento de calquera actividade que facemos no departamento, sabedes que sempre ponemos o foco en transmitir a memoria as novas xeracións. Neste documental o que quixemos é fusionar as lembranzas das persoas maiores con esa necesidade de coñecemento da memoria que teñen as persoas máis novas. Isto incluso hasta o plasmamos no cartel, que vou ensinar, non? Que o teño aí, non o poño, porque senón non nos vedes. Bueno, pois sabedes que o cartel tamén simboliza, non? Esas mans que unen esas diferentes xeracións. Vale, ademais do deseño deste cartaz, no documental, por exemplo, misturamos figuras consagradas como Celina da Piedade, Malvela ou Luis Pastor, con xente nova como Antía Muíños, Boiza ou Son da Rúa. Ademais, tamén temos colaboracións moi especiais da rapazada, e non tan rapazada, incluso crianzas de ciclos de infantil, tanto en Moaña, nas partes que se graban en Moaña, como as que se graban en Tomiño. No que coincide tanto Acorda como esta nova entrega, Acordarmos, é na mestura da música e as testemunhas no territorio, a testemunha desas persoas que recordan, que teñan recordos ou son depositarios da memoria das xeracións que sufriron a dura represión. Falamos con persoas expertas en memoria, pero tamén falamos con familiares de víctima ou con veciños e veciñas
mayores, muy mayores, que guardan lembranzas de esa época. Como no caso de Acorda, en Acordamos as cancións non están escollidas o show, non están escollidas o azar. Teñen relación coa historia que se conta en cada un destes lugares. Por exemplo, en Moaña a canción foi composta expresamente para o documental, para Acordamos. A propia Boiza, que é a autora, vamos, a intérprete alí, xunto con María Faltri, conta a súa propia historia familiar nesa canción. Isto é un signo de que o que nos buscamos cando facemos este tipo de actividades tamén é que se sexa algo real, sentido, que tamén se transmitan esas sensacións e sentimentos e non só a palabra, non? Senón queremos dar un paso máis alí e facer que esta mocidade, que esta rapazada, poda xerar esa empatía tan necesaria para entender o que pasou e tamén para estar totalmente convencida de que non se pode repetir e que os pasos que se están a dar últimamente fai que todos pues, esteamos moi preocupados e preocupadas polo que está acontecendo no Estado español, mesmamente no noso país. Non? Quería rematar que dicindo que, transmitindo que por moitos anos que pasen, segue habendo moito silencio e moito descoñecemento sobre o que ocorreu, mesmo entre as familias das víctimas. Silencio que foi transmitido, feitos que nunca se puderon falar, que non se puderon falar con liberdade no seu familiar, que non se puderon falar con liberdade na vida social das vilas e dos povos, e nos, como institución, pero todas as persoas que teñen ese compromiso ca transmisión da memoria, como Uxía, como Mose Fajardo, técnica do noso departamento, e que e como moitos outros autores, cantantes, bueno, artistas, académicos, científicos, investigadores, temos a institución, por suposto, as institucións son fundamentais para traballar para que este medo, este silencio desaparezca, que mude o traslado da mensaxe e que chegue a toda a poboación e que todas e todos saibamos o terrorífico que foron eses anos e o que nos supuso tanto que aínda hoxe en día padecemos as consecuencias do que pasou despois do golpe do 36. Moitas grazas, vos deixo agora con Monse e con Uxía que vos van a explicar máis polo miúdo tanto os lugares onde se gravaron, porque se escolleron eses, como tamén as dificultades e as cousas maravillosas que pasaron durante a rodaxe documental. Moitas grazas. Bueno, bo día. Como xa explicou a deputada, se o primeiro ano de Acorda, en 2021, o primeiro documental, puxemos o foco na represión, nos lugares onde houbera represión e na propia traxedia das víctimas, nesta segunda entrega quixemos poñer o foco nas ideas desas víctimas, explicar que ideas tiñan, por que foron perseguidas esas víctimas e tamén a loita que estaban dando para intentar construir pois, unha sociedade millor, non? Que acabara con aquela sociedade caciquil de principios de século. Entón, a primeira parada era un pouco obrigada, quixemos falar da loita agraria, da loita do xente do agro, entón, aproveitando que en novembro do ano pasado se cumplía o centenario do asasinato dos mártires, da mártire de Sobredo, a primeira parada foi ali, en Tui, ¿no? Que Sobredo pues eso simboliza a loita agraria, un símbolo desas revoltas cos que o povo galego se enfrontou ao sistema caciquil. Temos aí a testemunha dunha bisneta de Cándida Rodríguez, que foi unha das víctimas, e tamén María Fontán, e tamén temos unha testemunha dunha especialista en memoria e da memoria dos mártires Sobredo, que é Marga Romero. O seguinte paso sería ir ao mar. Falamos da loita agraria, tamén queríamos falar da loita da xente do mar, que simboliza, por extensión, a toda a loita sindical, non? A toda a unión
da xente obreira para acadar melloras. É moi importante, tamén se acordamos, non? É moi importante para nós, para acordamos, falar da loita colectiva, máis alá da traxida individual, falar pois, da loita colectiva. Entón, paramos en Moaña e centrándonos nesa iniciativa que foi a Fraternidade Mariñeira de Moaña, o que quería esa xente do mar uníndose coa loita sindical e tamén un pouco o caro que pagaron ese intento de xuntarse para mellorar a súa vida. Non? Aí contamos co testemunha de Luis Chapela, que é unha persoa activista da memoria que leva moitísimos anos dedicándose a recuperar a memoria das víctimas de Moaña. A seguinte parada, moi pertiño de aquí, foi en Lérez, porque nos parecía importante, creíamos ademais que unía moito o que pasou daquela coa actualidade, falar un pouco dese intento que hubo en unha parroquia de Pontevedra, en Lérez, por acabar co abuso dos bancos, non? Que é algo que 100 anos despois pois sigue de moita actualidade. E ali, en Lérez, falamos da Caixa Rural, que foi un intento de, bueno, pois de unirse á veciñanza e facer os seus propios préstamos para que evitar a usura e dos préstamos bancarios. E tamén gravamos ese vídeo, en vez de gravalo na Caixa Rural, que agora é propiedade privada, gravámoslo en outro lugar moi emblemático, que é a Casa de Cultura, que foi un local que durante o franquismo se lle embargou a veciñanza de Lérez e que logo na democracia a propia veciñanza puido recuperar e que agora é de uso común. Para falar en Lérez, tivemos a Pepe Álvarez Castro, que sabedes, historiador de Pontevedra e tamén membro de Cedofeita, da Asociación Veciñal de Lérez, que simboliza tamén non esa loita colectiva. A seguinte parada fomos a Arousa, a Illa de Arousa, escollimos a Illa de Arousa para falar das gravísimas consecuencias que tivo a implicación política da xente do noso país, e, bueno, neste caso concreto, da nosa provincia. Non? E falamos desa anécdota que moitos coñecedes, que foi un intento de varios mariñeiros, xente do mar de Arousa durante a República, de nomear a República Independente de Arousa, que se fixo pois, nunha taberna, nomeando ministros, apuntándoos nun papel de estraza, é dicir, casi unha brincadeira, e, porén, ese papel de estraza provocou despois do franquismo, despois do golpe de Estado, durante o franquismo, a persecución e mesmo o asasinato de algunhas das persoas que participaran nesa reunión de constitución dunha república independente na Illa de Arousa, que xa me diredes, non? Que visos podía ter. Pero, bueno, con ese anécdota quixemos pois, contar o grave que foron as consecuencias para a xente que se implicou en política durante o tempo republicano. E despois, como decía xa a deputada, nos parecía tamén moi importante falar dun dos grandes piares que houve na República, que foi o ensino. Escollemos Tomiño porque segue habendo unha escola en Tomiño, a Escola Aurora del Porvenir, que foi unha escola que se construiu con cartos da xente que estaba emigrada a principios de século e que foi un exemplo de como vía a República o modelo de ensino, un ensino máis participativo, con excursións, menos de chapar, que logo foi sustituído pois, por esas aulas de crucifixo e a letra con sangue entra durante o franquismo. Entón, escollimos, ademais, esa escola, porque estivo ali dando clases Antón Alonso Ríos, que foi un dos grandes exiliados do noso país, que, como sabedes, bueno, pois estivo no Consello da Cultura Galega, que tamén chegou a proclamar a República Galega durante a Segunda República, imitando o modelo de Cataluña, ainda que non tampouco durou moito. Bueno, quixemos homenaxear a Alonso Ríos e con ela todas as persoas exiliadas e tamén as persoas emigrantes que devolveron cartos para intentar formar a cativada das súas vilas, das súas parroquias ou a xente tamén maior. Rematamos o percorrido, son seis lugares, e o sexto son os Montes de Xiabre, bueno, en concreto gravamos en Vila García de Arousa, na parte de Vila García, que ali pois, queremos simbolizar a resistencia que puxo o pobo galego ao golpe de Estado, porque ás veces en ese relato tramposo que nos quixo transmitir o franquismo parece que recibimos a Franco cos brazos abertos, non? Nos montes de Arousa, nos montes do Salnés, houve unha resistencia moi importante contra o golpe de Estado. Esas persoas que intentaron parar o golpe, que só puideron ser abatidas con hidroavións traídos de Marín, é dicir, sachos contra bombas, non? Esas persoas despois buscaron a cubillo nos montes e logo, como sabedes, en moitos lugares do noso país, os montes foron o cerne desa guerrilla que ata mediados dos anos 40, casi ata os anos 50, pois seguiu pelexando para intentar derrocar a dictadura, aínda que non foi posible. E esos son os seis lugares, e como decía a deputada, en cada un deses lugares escolleu xa un tema e a xente que tiña algún tipo de relación cos lugares, non? É dicir, as cancións non están escolledas ao chou, sino que contan parte
desa historia. Deixo-vos coa directora deste documental, Uxía Sen. Moitas grazas. Moitas grazas, unha vez máis, tamén ao Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra, porque esta xa é unha nova oportunidade para contar tamén dende a música e dende a arte estes lugares de represión. Como dicíamos no primeiro acorda, poboar de música, de poesía e de emoción eses lugares represaliados, e neste caso cantarlle a loita e a resistencia neses lugares que acaba de sinalar Monse. Agradecemos, por supostísimo, ademais, o asesoramento de contidos de Monse e de todo o departamento, pero especialmente dela, que técnica e memoria histórica, para conducirnos hacia onde queremos contar ese relato o mellor posible, ¿no? Entón, quería sinalar que o equipo técnico, en parte, coincide coa corda, coa primeira entrega de corda, e fixemos algúns cambios. Continúa Lucas III, que é un realizador moi novo, moi interesante, que ten unha estética, bueno, pois, moi nova, que nos parecía interesante que tamén esa nova aposta por esta estética estivese aquí. Está Tito Ledesma, que fai o son en directo, en fin, estrease como xefa de producción con Chicarro, que está aquí presente tamén con nós. E o traballo importantísimo tamén de guión e presentación de Carmen Conde, que é unha muller que é actriz, e que fixo un traballo de investigación tamén, asesorada por Monse Fajardo. Iso para falarvos un pouco do equipo. Pero agora imos, se vos parece, contarvos pois, quen participa musicalmente en cada lugar. En Tui, como nos pareceu, que neste caso simboliza a loita agraria, escollemos unha canción portuguesa, aínda que transformamos un poquinho a letra, que é Ceifeira, e para tamén falar desa loita entre Galiza, loita colectiva tamén en Galiza, pero tamén en Portugal, no sur de Portugal, concretamente no Alentexo, convidamos a Malvela e a unha portuguesa que se chama Celina da Piedade para cantar o tema Ceifeira, unha letra moi combativa e moi emocionante, eu creo. Xa podedes ver logo no tráiler que ponemos ao final da rolda de prensa. Na Fraternidade Mariñeira de Moaña xa o contou antes María Ortega, unha canción que compuxo Boisa pois ad hoc e que a interpretou acompañada por María Faltri e rapazada do Instituto de Alí de Moaña. Así que foi un momento moi especial tamén porque la conta esa historia familiar, compuxo esa canción tamén investigando moito e preguntando a moitas veciñas e moitos veciños de alí. Por iso nos parecía interesantísimo. Non quero esquecer que en cada un deses lugares, xa contou Monse antes tamén e María, existen, falan as testemunhas moi directas que coñecen ben o tema, especialistas, pero tamén, pois no caso de Boisa, conta a súa historia familiar, non neste caso. En Lérez temos un grupo moi combativo tamén, que a xente máis nova debe coñecer, que son da Rúa, que interpretan Éxodo, bueno, unha canción que se queixa sobre todo de como a xente moza ten que volver a emigrar, como fixeron a Boas e a Vos. Moi interesante este grupo e como plantexa tamén, bueno, sempre a canción ten relación co tema que se trata, claro. Na Illa de Arousa convidamos a un grupo de alí, Quilma, un grupo de rock, xa cunha certa experiencia, e acompañados dunhas mulleres, algunhas das mulleres da coral da Illa de Arousa, que nos chamamos de As Divinas, que teñen unha forza extraordinaria, e ademais unha delas tamén é testemunha e conta a súa historia familiar. E tamén un dos membros do grupo, Víctor, tamén aporta a súa testemunha. E en Tomiño, onde estivo a Escola Aurora del Porvenir, e que agora mesmo existe o CRA de Tomiño, pois esa
esa rapazada moi, moi, moi cativa, pues participou tamén escoitando e deliciándose coas voces de Luis Pastor e Antía Muíño. Non sei se sabedes que Luis Pastor é un dos grandes referentes da canción de autor comprometida. Non hai moito, estivo aquí en Pontevedra, ademais, participando deste ciclo que se chamaba Guerrilla, e que, neste caso, pois, é Antía Muíño que colabora con él e fan unha versión dun tema do seu fillo, Pedro Pastor. É unha maravilla, un tema que se chama Los Olvidados, que se canta como é original en castelán, pero tamén aportando unha traducción ao galego. E foi preciosísimo bueno, asistir a ese momento, non? E nada máis que bueno, hai tamén unha banda sonora que compuxen expresamente para Acordamos. Eu creo que o mellor é darlle paso ao tráiler para que... Ai, perdón, perdón. Sí, sí, sí. Mi falta si abre, que un lugar onde contamos esa historia tamén das mulleres, dos homens, dos fuxidos ali, e gravouse no Monte Lobeira, e a canción non podía ser outra que unha peza de treixadura importantísima, que se chama Indacanto, e que di, eu creo que é moi bonito lembrar o que di, e nos parece que rematar con iso é un canto de esperanza. Indacanto, inda bailo, inda aquí non hai tristeza, inda aquí non hai quen teña a miña liberdade presa. Así que, bueno, só podemos mostrarvos este tráiler de momento. Anunciaremos convenientemente a data de presentación deste documental, que foi feito, dende logo, con moita ilusión, aportando todo o mundo o mellor de si mesmo. E, ademais, sí que me gustaría sinalar que a implicación de todas as persoas do equipo e tamén da xente, pois iso, que fixo o esforzo de facer cancións moi pensadas para este documental. Entón, imos escoitalo e velo, se vos parece. Son hace de ratas, que menos sí. Má que está Uxía, que foi en Lobeira, que dixen si abre, porque son de Vila García, e veo, pero efectivamente a grabación foi, perdón, en Lobeira. En Lobeira, Monte Lobeira. Thank you.